que trabajan con tesón. Niños y jóvenes, con todo su fervor, estudian con ganas por un futuro mejor. Hay una voz que cruza mi país, es nuestra voz que refleja su sentir, lo que siente mi país oriental. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, domingo 9 de abril, domingo de resurrección, o domingo de Pascua. Mandamos un saludo a todos os galegos que están esparcidos aquí por Uruguai, en este domingo de Pascua. Que tal, Ana? Como estás? Hola, bons días, moi ben, cun día precioso. Un día precioso, un pouquiño fresco hora de mañán, non? Pero está bonita. Pues está como para escoitar a nosa música. Todos sabemos que ninguén escollen de nacer. A vida é como é. Un azar extraño que depara para algúns incertezas e para outros premios. A outros todo lle sonríe ao redor de sí. Cara e cruz dunha partida de ajedrez onde todos somos peóns. Pensamos en estas Pascuas en tanta xentiña, a nosa xentiña do campo, do mar, das serras. Pensamos nos avós, nos devanceiros e na vida que levaron, pero tamén nos nosos pais, xeneración anterga a nosa. Non hai que ir moi atrás na nosa Galicia. Esa vida que levaron os que agora teñen 80 ou 90 anos. Unha vida dura, rexa, sacrificada, porque o campo e a terra non son doados. A laboura cotidiana nas leiras, o gando, muxir, sacar as vacas a pacer ao monte, as noites de parto coa esperanza dun becerriño
que supoña unha axuda para quen nada ten. Así, un día tras doutro, inverno e verán, outono ou primavera, ano tras ano, sin vacacións, sen descanso, sen dereito a enfermarse, sin folgos e aínda xamais unha mala cara. Cariñas curtidas polo vento agrio da vida, do esforzo, da forza de voluntade. Mirade cada un de vos as vosas aldeas, as vosas, as do país, as dos avós. A vida que lles tocou a quen nada tuvo oportunidade de escoller outra. Pensamos tamén nas mulleres, as nosas nais e avoas. O traballo arreo e diario nos folgos, nas leiras, no cortello, no leite, no monte. E como nais, educando con exemplo e entrega de xenerosidade sin límites, pero sempre con un sorriso, sempre con un consello prudente. Ese amigos é a xeneración que vai esmorecendo pauseniñamente. É unha Galicia que hoxe, como Cristo, resucita e ponse en pé. Os tempos cambiaron. Galicia é patria, é nai e é señora. Todas as mulleres desa xeneración son Galicia, porque foron elas as que fixaron poñerla en pé. Non escolleron a vida que lles tocou. Só lles tocou. Pero tiñan dignidade sin levantar a voz. Esa xeneración única de amor aos fillos e de compromiso coa súa terra. Hoxe, domingo de resurrección, elas resucitaron tamén unha terra. Non só unha patria, porque Galicia é unha patria, sí, pero Galicia tamén é unha matria. La bandeira que no río fou pasar roupa nas pedras. Mentres pensas as tuas cousas tamén torces e refregas. Mentres pensas as tuas cousas tamén torces e refregas. Lavas tecidos e dores, suores, mágoas e penas, cores brancas, azuis e vermellas, para que luzan as cores brancas, azuis e vermellas. Lavandeiras de lavare os silencios que hai nas verbas, aquelas onde se as mentiras e as ofensas, as que dan o veleno por detrás da súa apariencia. La bandeiriña mollada desde os pés de ca cabeza, cuida con secarte ao sol mentres que tendes na herba. Cuida con secarte ao sol mentres que tendes na herba. Canta no teu lavadoiro na mentres no ceo quenta, con palabriñas de amor das que dos males arreda. Con palabriñas de amor das que dos males arreda. Que o río nas súas augas o marmaior se entrega ata que daren luídos na escuma branca da xerfa, esmagados contra rochas ata pousaren na area.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, ela naceu en Noguera de Albarracín, alá en Aragón, en Teruel. Un pobo pequeno metido no corazón dos montes universales. Pero de niña, con 9 anos, foi para Santiago e, bueno, xa non a deixou máis. Compostela apretouna entre as súas entrañas. Aurora Marco é catedrática de didáctica da lingua, profesora, investigadora, conferenciante, escritora e, sobre todo, unha muller que, sin ser galega, é a máis galega de todas as mulleres. Hoxe recíbenos en Santiago de Compostela. Aurora, moi bons días dende Montevideo. Moi bo día e encantada de estar nesta audición radial que, se non estou confundida, é a máis lonxeva das que se emiten en idioma galego, verdade? É así, 73 anos. Oh, magnífico, magnífico. Pois encantada de falar con vos. Permíteme que che trate de ti, Toni? Sí, son Toni, sí. Vale, pois encantadísima de falar con vos. Aurora, contanos un pouquiño os que somos analfabetos da materia. Que quere dicir eso de didáctica na literatura? Vamos a ver, didáctica da lingua e a literatura galega, que é a materia que eu ensinei, significa que hai que trasladar os contidos ao alumnado, a alumnos e alumnas, da forma que mellor a comprendan para despois eles mesmos e elas exercer a docencia dunha forma tamén didáctica, ou seja, ensinar a aprender ou aprender a ensinar. Eu impartía clases aos futuros mestres e mestras, verdade? Sí. E entón, para que eles soubesen transmitir despois aos nenos e as nenas que tiñan nas escolas, pois para iso hai que acudir a unha serie de recursos, hai que utilizar metodoloxías axeitadas, de tal forma que todos eses coñecementos que adquiriron nas miñas clases, despois soubesen transmitilos da mellor maneira posible para que nenos e nenas os entendesen. Iso é a didáctica, así explicada moi rapidamente e moi coloquialmente. Está ben, Aurora. Vostede ten realizado a biografía de máis de 400 mulleres dende o século IV ata 1975. Así naceu ese libro que compuxo, Elas. Aurora, se lle preguntamos que nos suliñe 4 ou 5 mulleres na Galicia de todo ese tempo, por onde empezamos? Eu creo que me sería prácticamente imposible. Explícome. Antes de facer ese libro, Elas, onde reunín
400 mulleres seleccionadas a propósito para ese libro, porque así mo pediu o editor, porque foi un libro que se fixo con 8 pintoras, un libro que era unha especie de obra de arte. Antes diso, eu no ano 2007 publiquei o Dicionario de Mulleres Galegas, que contiña alrededor de 2000 mulleres. Entón aí comecei no século IV e cheguei a 1975. Entre esas 2000 mulleres están todas para min importantísimas, porque cada unha, dentro do seu ámbito de actuación, xa fosen as letras, xa fose a pintura, xa fose a música, xa fose a actividade política ou sindical, xa fosen os oficios, porque aí metín mulleres de todos os oficios, mulleres parteiras, redeiras, costureiras. É dicir, houve mulleres tan importantes que me resultaría dificilísimo escoller. Mais non quero ser descortés, bueno, para responder á pregunta que me fai, pois citaría, por exemplo, por empezar no século IV, a Exeria, que foi unha muller que fixo unha peregrinaxe a Terra Santa, e deixou un libro que se chama Itinerarium, onde foi narrando como foi toda esa viaxe. Por citar unha, por exemplo. Pero despois salto ao século XIX, e no século XIX non só están as 3 mulleres importantísimas que sempre se citan, Rosalía de Castro, Concepción Arenal, Emilia Pardo Bazán, senón que hai outras moitas tamén, por exemplo, do campo do ensino ou do campo da actividade pública, moi interesantes. Por citar unha sobre a que traballei moito, que é un caso paradigmático, é unha muller, María Viñals e Ferrés, que naceu no Castelo de Soutomaior, que pasou de ser marquesa, do marquesado, estaba casada cun marqués, pasou do marquesado ao socialismo. Unha muller que despois viviu en Madrid, que defendeu os dereitos das mulleres, despois marchou a Cuba, casou en segundas nupcias co doctor Lluria e finalizou no socialismo. E xa por citar mulleres do século XX, pois voume ir tamén, claro, a mulleres que coñezo moi ben porque traballei sobre elas, pois unha muller guerrilleira antifranquista, Consuelo Rodríguez López. Era unha familia de 9 membros que estaban, bueno, colaborando coa resistencia antifranquista, e ela estivo pois tanto axudando tanto desde a chaira, desde a casa, como desde o monte, porque despois marchou ao monte a loitar. E por citar unha do Seminario de Estudos Galegos, xa que este ano se celebra o centenario daquela entidade tan importante, pois citarei, por exemplo, unha pintora, a pintora María Corredoira, que ingresou nese seminario, era coruñesa, e ingresou no seminario cun óleo titulado Cabeza. Así, moi simplificadamente, 4 mulleres importantes, pero hai moitísimas. Claro que sí. Que papel... hai moita xente que dice que a Inquisición cebouse pouco das mulleres en Galicia. Eu recordo un nome, María Rodríguez, que aí na Plaza de Cervantes foi queimada, pero é certo que papel tuvo a Inquisición contra a muller en Galicia? Foi terrorífico porque estaban perseguidas moitas venciñeiras, por exemplo, que atendían, era a medicina rural, atendían a enfermidades, bueno, tal como elas sabían, con remedios caseiros, con ervas e todo iso. As venciñeiras foron perseguidas de forma brutal. Moitas eran desterradas fora dos povos onde vivían, outras eran castigadas, pasaban, a ver como me explico, facíanas pasar por medio da xente como un modo de escarnio, de castigo. Bueno, si foron a Inquisición, cebouse coas mulleres galegas. Estou a pensar tamén en María Soliña de Cangas, si foron mulleres moi maltratadas. E hai moito no dicionario de mulleres galegas, eu metín a moitas, efectivamente, sí. Aurora, case sempre... María Rodríguez...
Sí, case sempre Perdón, que se María fala... Rodríguez, sí, a da Praza de Cervantes, que citaches, efectivamente, foi unha delas, sí. Sí, sí. Casi sempre cando se fala dos irmandiños xurde o nome de Roi Xordo, verdad? Daquela irmandade fusqueña contra os Andrade. Pero poucas veces se chega aos nosos oídos a verba irmandiñas. Que papel Claro, xogaron? vamos a ver. Vamos a ver, eu cando traballei sobre as irmandiñas estábame a referir, claro está, ás irmandiñas do período 1916-1936. Perdón. Porque, efectivamente, a xente dixo, ai, pero como é que te remontas a aquel período? Eu, non, refírome ás mulleres que pertenceron ás Irmandades da Fala. As Irmandades da Fala, que se fundaron en maio de 1916, aquel movimento fundamental para a recuperación da lingua, para a recuperación da lingua en xeral, perdón, da cultura en xeral e da lingua en particular. E até agora coñecíamos, bueno, até o 2020 coñecíamos a moitísimos irmandiños, claro, destacadísimos, mas apenas sabíamos nada das irmandiñas. No, estiven 4 anos investigando para recuperar moitas irmandiñas. Pensei que ese nome era moi acaído, porque, igual que os seus compañeiros, elas traballaron moito por defender a cultura galega, por defender o noso, por defender a música, por defender o teatro. Claro, claro. Tamén dentro do SEG, claro, dentro do Seminario de Estudos Galegos tamén colaboraron cos mesmos ideais. E logo xa na etapa da República foron moi importantes tamén, porque as que comezaran en 1916 como socias das Irmandades, despois na etapa da República retomaron aquela actividade que estivera interrompida pola ditadura de Primo de Rivera. Entón aí, bueno, desenvolveron un traballo fundamental desde todos os ámbitos, e tamén desde o ámbito político, porque tamén pertenceron a diferentes partidos, e sobre todo ao Partido Galeguista, que se fundara en decembro de 1931. O sea que o seu labor foi fundamental, o que pasa é que estaba agachado, estaba oculto. Había que, bueno, andar buscando nas hemerotecas, buscando fontes familiares, nos arquivos, nos censos, nos registros, por todas partes, porque xa sabemos que o discurso oficial, o ensino académico, a historia en xeral, esqueceu as mulleres. Agora estamos con ese traballo de recuperación no que levo empeñada desde hai máis de 30 anos. Sí, sí. E sigamos cas mulleres, porque unha delas ten moito que ver con Montevideo. Trátase de María Valverde, que vostede está parecendo que está facendo un traballo sobre dela. Contenos algo desta lírica. Ah, sí, María Valverde, sí, xa entreguei un traballo que vai ser publicado próximamente, un capítulo de un libro que vai publicar a Deputación de Pontevedra. A María Valverde foi unha muller, unha cantante importantísima no seu momento, que tivo unha actividade frenética, diría eu. Ela nacera en Santiago de Compostela. Bueno, realmente naceu en Madrid. O que acontece porque estaba o pai enfermo e entón a súa nai foi no visitar e, bueno, regresou inmediatamente ela coa súa ama, coa persoa que a coidaba a Santiago. Ela sempre se declarou filla de Santiago de Compostela. Aquí pasou a súa infancia, aquí se formou, aquí aprendeu na Escola de Música da Sociedade Económica de Amigos do País, mas xa na década de 1900, ela nacera en 1891. Mas xa na década dos 20, bueno, antes de chegar a Madrid, que esta década de 1920, antes de chegar a Madrid, ela deu por aquí moitos concertos, participou moitísimo. Primeiro comezara xa nas actividades da Sociedade Económica de Amigos do País. Despois, bueno, por abreviar moito, evidentemente, despois tivo unha etapa esplendorosa en Madrid e en Barcelona, e cando se produciu a sublevación militar, ela e o seu home, Virgilio Garrido, que era un xienense, eran republicanos,
marcharon a Francia, desde Francia intentaron xa marchar para América, foron a Dakar, ali estiveron retidos e finalmente puideron marchar a Montevideo. E en Montevideo ela desenvolveu tamén, bueno, un importante labor no mundo da música, sobre todo no aspecto académico, porque daba clases a persoas, formou a moitas discípulas. Entón, grazas ao meu amigo Xosé Monterroso de Besa, que aínda está por aí, grazas ao meu amigo Xosé Monterroso, poiden recuperar a data de morte, porque tiña el o certificado da súa defunción. Así que foi unha muller moi, moi importante. O que pasa que aquí está absolutamente esquecida. Eu puiden recuperar moito dela, porque claro, a súa actividade, como pasa con outras moitas mulleres, ficou espallada e esparexida polos xornais. Entón, coas hemerotecas digitais, hoxe felizmente podemos ir recuperando moito material. A parte, claro, está de outras fontes, evidentemente. Claro. Vamos a deixar de lado un pouquiño as mulleres e falemos de homes, porque vostede tamén ten un persoaxe que realmente dedicoulle bastante espacio. Trátase do agasallado co Día das Letras Galegas 2003, Antón Avilés de Taramancos, un home que tamén ligado a Sudamérica, verdad? Temos leído aquí no noso patronato, Aurora, algún poema de O tempo no espello. Por que ese interés de vostede no poeta no lles? Bueno, claro, sí, tiven moitísimo interese, fixen aquel libro con enorme entusiasmo, con enorme ilusión, porque eu era amiga de Avilés. El chegou nos 80 a Noia, montou a taberna, a tasca típica, e axiña se puxo a escribir, a colaborar, foi concelleiro tamén de Noia, e eu pasaba, sigo pasando, agora non no mesmo Noia, pero naquel momento eu pasaba os veráns en Noia, porque de ali é o meu home, e vivía xustamente a medio minuto da tasca típica onde estaba Avilés de Taramancos. Polo tanto, coñecinos xa desde o primeiro momento, e axiña anoamos lazos de amizade. E cando no 2003 lle dedicaron o Día das Letras, bueno, pois pensei que sería bo facer a súa biografía. Ademais contaba, claro está, con todo o material que me proporcionou a familia, a correspondencia, e logo con cantidade de amigos e amigas que me deron os seus testemunhos persoais. Polo tanto, esa biografía, sí, eu quedei satisfeita de aquel traballo, porque non só acudín ás fontes clásicas, senón que as fontes orais me proporcionaron un perfil sobre o carácter, sobre anécdotas vividas con Avilés, tal, e logo, como eu o coñecía, puiden tamén achegar esa parte humana que creo que tamén é moi importante nunha biografía. Sí. Claro. Aurora Marco, profesora, foi toda unha lección de vida, unha lección de historia, un enorme placer para nós recibila aquí en Sempre en Galicia. Esta audición que tamén chega ao Gran Buenos Aires é que se coita en todo o Uruguai. Gracias por atendernos, a verdad que lle sacamos en unha hora para vostede bastante complicada, porque é a hora do xantar, verdad? Bueno, Aurora, sí. Como está o tempo por Compostela? Bueno, hoxe fai un día magnífico, espléndido, con un sol radiante. Pasamos estes días atrás, esta semana atrás, tamén que eu estiven fora, descansando uns días, tamén uns días preciosísimos, porque, bueno, viñamos do frío e de chuvia, polo tanto, hoxe estou aquí encantada, bueno, pendente de acabar a entrevista, pero non tiña presa ningunha, porque aínda que é a hora de xantar eu agardei con moito interese para estar con todos vos. Pois moitísimas gracias, chega vostede o noso cariño, e tamén queremos enviarlle o saúdo garimoso de José María Monterroso de Besa, que está a estas horas prendido ca orella, chega cerca da radio. Moitísimas gracias, Aurora, por recibirnos,
Bueno, grazas a vos, Toni, tuteiche, trateiche de ti, ti me tratas de vosé. Bueno, agradezcolle moito, que saibades que aquí tendes unha amiga. Bueno, moitísimas gracias, Aurora. Vostede aquí tamén ten os nosos brazos abertos, Vale, unha saludinho. aperta cariñosa. Vale. Toda a miña xente de lábregos foi xunguidos á terra cun xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. Meu pai e labrego, tamén meus avós, pasáronse a vida tripando de ros. Pasáronse a vida tripando de ros. Meu pai e labrego naceu en labra nos eidos traballando a treu. En labra nos eidos traballando a treu. Meu pai e labrego naceu. Meu pai e labrego sin terra deseu. Meu pai e labrego sin terra deseu. Meu pai e labreguinho eu son. Pasarei a vida xunguido terrón. Pasarei a vida xunguido terrón. Toda a miña xente de lábregos foi xunguidos á terra cun xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. Meu pai e labreguinho eu son. Pasarei a vida xunguido terrón. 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 En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Caramba, Ana, que muller máis culta, esta Aurora, verdad? Unha preciosa entrevista, realmente. Unha preciosa entrevista, sí, a verdad que si dá gusto cando te enfrentas así a unha persona tan culta, tan preparada e ademais tan agradable, verdad? Sí, bueno, vamos cas novas que nos chegan dende Galicia, un certame para mergullarse na lírica galega e poñerlle música. Co gallo da celebración do Día das Letras Galegas, que este ano homenaxea a Francisco Fernández del Riego, e tamén co obxectivo de incentivar o uso da lingua galega na música creada no municipio, o Concello de Pontevedra convoca un novo certame musical aberto, baixo o nome de Música nas Letras 2023. Para participar nel, as bandas ou artistas deberán musicar, con composicións orixinais, un poema de autoría de calquera das figuras homenaxeadas nas letras galegas dende o inicio desta celebración, al ano 1963, hasta este 2023. As bases permiten a presentación de composicións musicais de calquera estilo e, para entrar, resulta preciso que canda menos unha persoa poida acreditar ser de Pontevedra. Está ben. Picasso regresa a Coruña. O pasado 23 de marzo inaugurouse no Museo de Belas Artes da Coruña a mostra Picasso Branco no Recordo Azul.
unha das citas culturais imprescindibles neste ano en Galicia. Unha mostra que reúne un cento de pezas que reflicten os diferentes períodos artísticos de Picasso e tamén amosan o seu vínculo coa Coruña e a influencia que Galicia tivo na trayectoria persoal e profesional do pintor nacido en Málaga. A exposición estará dispoñible ata o 25 de xuño. Tan só na Coruña, o Concello organiza máis de 30 actividades dentro do programa de celebración Picasso 1973-2023 e que se desenvolverán ata decembro na cidade. Un Picasso que dixo da Coruña: a cidade na que espertaron os meus sentidos. Os premios Follas Novas do libro galego xa teñen finalistas. Os premios Follas Novas, que recoñecen o mellor da literatura galega do pasado ano, veñen de anunciar as obras finalistas para a súa edición 2022. Os galardóns, organizados de xeito conxunto pola Asociación Galega de Editoras, a Federación de Librarías de Galicia e a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, entregaránse o vindeiro 22 de abril nunha gala que se celebrará no Teatro Principal de Santiago de Compostela. Hai 3 finalistas para cada unha das 13 categorías do certame, un total de 39 aspirantes que foran seleccionados e seleccionadas polos asociados dos 3 colectivos organizadores. Mira esta nova. Unha comedia sobre a saúde mental triunfou no Carballo Interplay. Sí, a comedia chámase It's Fine, I'm Fine e foi a gran triunfadora da 10ª edición do Festival Carballo Interplay ao recibir non só o galardón de mellor serie, senón tamén o de mellor guión. Primeiro, temos que dicir que o Carballo Interplay é o primeiro festival de web series no Estado español. Bien. O xurado tamén entregou o distintivo de mellor serie en versión original en galego a Pringadas, mentres que a peza brasileira Fake Live, un thriller sobre as redes sociais e a identidade, conseguiu o premio á mellor dirección. Ademais do xurado, o público que asistiu ao festival tamén tivo oportunidade de votar pola súa web serie favorita, A Arte de Ser Mal Pai, que recolle a historia, esta serie recolle a historia dos últimos días que pasa un pai coa súa filla. Esta foi a votada polo público, chámase A Arte de Ser Mal Pai. Bueno, vamos a escoitar un tema musical. Parado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. Xa non as fende la terra como a un mar que due sen ondas, no teu ronsel de esperanza non nacen prantas vizosas. Parado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. Cantos menceres o sol naceu sobre a túa popa, cantas veces foi a noite testigo da túa laboura. Parado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. Saudades da suor que xa nunca por ti escoa, aquel que che daba vida, quente e arrecendedora, que se mouses de cantares
Vamos a dar un recorrido pola colectividade, paréceche? Sí, pareceme moi ben. Temos novas da Delegación da Xunta de Galicia. Porque, bueno, ademais destes programas que xa viñemos falando os domingos pasados do retorno para o emprego e das becas para a mocidade exterior, temos tamén agora unha nova que ten que ver con que abriuse o prazo para solicitar as axudas económicas individuais. Isto é moi importante, de maneira que poden buscar toda a información na propia delegación da Xunta de Galicia en Montevideo ou tamén na páxina web da Xunta, pero imos dicir que as axudas económicas individuais poden solicitarse para as seguintes categorías: situación de precariedade da unidade familiar, enfermidade grave ou dependencia, incapacidade para actividade laboral por invalidez ou enfermidade permanente, para maiores de 65 anos con enfermidade crónica que non teñan cobertura médica e tamén para mulleres vítimas de violencia de xénero. Para calquera destas categorías xa están disponibles os formularios para facer a solicitude. A solicitude que deberá ser presentada na delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, na esquina da rúa Río Negro e Maldonado. A presentación de solicitudes, o prazo para a presentación vence o 2 de maio, de maneira que hai uns días, case un mes, pero como tamén hai que adxuntar documentación, non deixen pasar os días porque pasan moi rápido. Contame unha vez máis que as categorías, porque Ana, porque é moi importante para a xente. Sí. Situación de precariedade da unidade familiar, enfermidade grave ou dependencia, incapacidade para a actividade laboral por invalidez ou enfermidade permanente, para maiores de 65 anos con enfermidade crónica que non teñan cobertura médica e para mulleres vítimas de violencia de xénero. Que ben, bueno, pois xa saben. Que máis é máis? Bueno, logo temos as novas do patronato. Primeiro termo, lembrade que seguen as inscricións para os cursos, aínda que a maioría deles xa comezaron, pero aínda poden achegarse aos grupos. Lembramos que os cursos son contacontos, coro, declamación, fotografía, galego 1, galego 2, historia de Galicia, literatura, óleo, pandeireta e percusión e teatro. Poden solicitar información sobre días e horarios ao teléfono do patronato 2908 0673. Actos culturales. Bueno, o máis importante que temos xa moi cerquiña, sí, este xoves 13 de abril, o vindeiro xoves, ás 7 da tarde, 19 horas, Día das Artes Galegas. O Día das Artes Galegas foi en realidade o 1º de abril, pero como caía xusto nesta Semana Santa ou de turismo, pois a celebración será este xoves 13. O homenaxeado é Martín Kodax, un trovador, pero a celebración vai ir máis alá só do tema musical, que por suposto estará presente, senón que digamos que abarca o que todo o que é a importancia da lírica galaico-portuguesa neste momento en que este trovador Martín Kodax escribiu. Entón, engadido a eso, temos que dicir que escoitaremos falar justamente deste contexto, digamos, no que estivo Martín Kodax, a Carmen Lorenzo. Así que xa eso é unha garantía de que vai ser unha linda actividade e invitamos a todos a que nos acompañen o xoves nesta celebración do Día das Artes Galegas, en que estará entón expoñendo Carmen Lorenzo e que tamén contaremos coa participación do director do coro do patronato, Paco Antelo. Vai ser unha linda actividade, é importante retomar ese contacto coa xente, está, ademais do que é a actividade en sí, que vai ser moi boa e que vai ser importante escoitar a Carmiña e tamén a Paco, senón é
isto de atoparnos xuntas outra vez, non? Logo de, do que foi esta pandemia, que custa un pouquiño volver a moverse e retomar o contacto persoal que é tan importante. Así que, agardamos a todos os xoves ás 7 da tarde no Patronato. Bueno, vamos a escoitar un tema musical precisamente falando deste Martín Codas, deste troveiro vigués. Vamos a escoitar Quen poidera namorala, meu amigo. No niño no do vento hai unha pomba dourada. No niño no do vento hai unha pomba dourada. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Canto o luar ao mencer en frauta de verde olivo. Canto o luar ao mencer en frauta de verde olivo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Tamén ten sombra de sombra de andar primeiro de río. Tamén ten sombra de sombra de andar primeiro de río. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Unha máis. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, nun día como hoxe, 9 de abril, pero do ano 1842, nacía Pascual Veiga, músico e compositor que será recordado para sempre por ser o autor da famosa Alborada de Veiga e tamén da música do himno galego. Estánse cumprindo, pois, hoxe 181 anos do seu nacemento. A súa relación coa música comeza xa dende moi novo, facendo as súas primeiras composicións e participando en coros. Mais adiante fundou e dirixiu distintas agrupacións musicais e no ano 1880 estrea en Pontevedra a Alborada, que coñecemos como Alborada de Veiga. En 1889 participa na Exposición Universal de París e obtén ali a Medalla de Ouro. Mantivo un contacto a través de cartas con Eduardo Pondal e como consecuencia deste intercambio postal, Veiga pon música ao poema Os Pinos de Pondal, que constitúe o himno galego. Recordamos que o himno galego foi estreado en La Habana, Cuba, en 1907. Pouco despois, no mesmo ano 1907, morre Pascual Veiga en Madrid, sendo aínda moi xoven, pois tiña 64 anos de idade. Os seus restos foron trasladados en 1912 e está soterrado no seu Mondoñedo natal. Na súa sepultura colocouse un monumento coa inscrición Homenaje a Pascual Veiga, autor de La Alborada. O escritor mindoniense Xe Freire escribe o artigo Pascual Veiga a volta en Mondoñedo, no que relata o momento do retorno dos restos de Veiga a Mondoñedo. Nese artigo expresa Freire o seguinte: A comitiva chegou a Mondoñedo, a tardiña, e a capela ardente, cos restos do músico, instalouse na capela da Madalena da catedral. Unha multitude desfilou perante os restos expostos do compositor, entre eles centenares de labregos, o que non puido menos de causarnos gran sorpresa. O sorprendido, por suposto, era o anónimo redactor de La Voz de Mondoñedo, descoñecedor, se cadra, de que aqueles labregos, xente do común, honraban só a un dos seus. O seguinte día, 18 de setembro, celebráronse os solemnes funerais. Na oración fúnebre pronunciada por Gómez Adanza, os presentes oíron falar da rexeneración de Galicia, da que Veiga era precursor, e nas bóvedas do templo ecoaron moi nítidos e sonoros os nomes de Rosalía, Curros, Añón, Pondal, Lamas Carvajal e Brañas. A comitiva colle camiño entón cara á casa natal do compositor, na que o Concello dispuxera colocar unha lápida conmemorativa. A apenas 100 metros da praza na que un 17 de decembro, coa morte do Mariscal, se lle puxera fin simbólicamente ao Reino de Galicia, soa por vez primeira en Mondoñedo e se cadra na patria a música que un 20 de decembro, como na profecía 3 días despois, fixera espertar do seu sono a nazón de Breogán. Había algo de sarcasmo e moito, moito de xustiza poética. Vamos a escoitar, pois, a Alborada de Veiga.
Bueno, amigos, vamos a recordar unha vez máis os actos programados, non? Sí, o xoves, este xoves, xoves 13, ás 7 da tarde, a celebración do Día das Artes Galegas, homenaxeando a Martín Kodax e a lírica galaico-portuguesa. Participarán expoñendo Carmen Lorenzo e tamén contaremos coa participación de Paco Antelo, o director do coro. Máis adiante, pero non esta semana, xa para a outra, teremos tamén unha actividade social que é un bingo, tamén moi... Sí, ese sí que é llamativo, non? Ese non, a ver, son cousas diferentes, as dúas importantes, claro. As dúas necesarias unha lúdica e para, outra para as persoas. Creo que as dúas son importantes para todo ser humano, non? Pero bueno, entón, o xoves ás 7 da tarde, todos ali no patronato, no Día das Artes Galegas. Moi ben, pois xa saben vostedes. Amigos, foi todo por hoxe, acabouse o noso tempo. Será hasta o vindeiro domingo ás 9 da mañán aquí sempre en Galicia. Felices, felices, felices Pascuas a todos vostedes e un abrazo grande de todos os que facemos sempre en Galicia. Hasta o domingo que ven. E ata o xoves. Aí está. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.